A suspensión esta pasada fin de semana da tradicional feira de San Marcos por mor do coronavirus e con ela o aprazamento do habitual certame de pintura, fixo que a Concellería de Cultura decidira dar un xiro de 360 graos e optar pola organización dunha subasta solidaria a través das redes, co fin de recadar fondos para aquelas familias que peor o están pasando nesta crise sanitaria. Dende o Departamento de Cultura quixeron agradecer a colaboración de artistas locais de talla recoñecida, como é o caso de Soledad Penalta, Alfonso Costa ou Beiras Manteiga, que cederon varias das súas obras para poder organizar esta subasta. Nos puxamos en contacto con algúns deles, xa manifestaron ao momento, tanto Alfonso Costa, Soledad Penalta, Beiras Manteiga, xa manifestaron a súa afirmación como para participar en isto. Entón empezamos a facer un resumo de todos os que había, puxámonos en contacto e tamén nos encontramos coa sorpresa de que algúns que participaban no noso concurso de pintura ao aire libre tamén querían participar. Entón fixamos os dous bloques, artistas de Noia, máis algúns que participaron no certamen de CSE de pintura ao aire libre. Non? E bueno, pois así xuntamos 16 obras, xunto con algunhas cousas especiales, como pode ser unha pandereta firmada por Leilía, un pano doado por Brincadeira, que eran un pouco os que se salían así dos artistas e que demais agradecemos. Apenas unha hora despois do comezo da subasta, que estivo conducida nas redes polos humoristas Federico Pérez e Pedro Brandariz, todas as obras presentadas xa foran vendidas. En total conseguiuse recadar preto dos 9.000 euros, que serán entregados á Cruz Vermella local e a Cáritas. Pois, bueno, a verdad que moi ben, vendeuse todo. Hai que agradecerle lóxicamente a unha señora que desde Memphis estaba seguindo o programa de Estados Unidos e adquireu o que non se vendeu. Xa un pouco o garantizar un momín, pois levaríamos unha hora de programa, máis ou menos. Así xuntáronse 8.600 euros, non? Gracias a unhas doazóns que estaban algunhas obras a un 50% do seu valor, para que foran vendibles e para que a xente, pois, cada vez que compraba artes, supera que está colaborando, non? Con o cual, seguro que se podía haber recaudado máis, pero pensamos que a inmediatez era importante, e así o entenderon os artistas, co cual houve obras que se reduxeron o seu coste máis de un 50%.